Que tal? Benvidos ao Reconcho Gamer. Se queres que comentemos algunha canción en concreto de videoxogos, non tes máis que deixar aquí nos comentarios. E xa sabes, isto é reaccionando a bandas sonoras. Hoxe imos con esta que nos deixa por aquí Bryce Rayán, un saúdo, que tamén twitcheiro ilustre en galego, que nos pide se pode ser do Undertale ou Deltarune. Do Undertale dixenlle que non, porque xa tiñamos un pouco controlada a banda sonora. De feito, un dos temas, Megalovaina, está entre os 40 favoritos aquí de Recuncho. Podes ver o vídeo, nunca sepan desenlar o vídeo, podes verlo por aquí. Así que imos con unha do Deltarune, que tras consultar con el díxome o Scarlet Forest. Agora ben, non teño nin papa do que era o Deltarune, así que fixe unha pequena pesquisa antes de poñernos aquí con este vídeo. E basicamente creo que é unha especie de Undertale 2, por lo visto. De que Undertale non o xoguei, escoitei a banda sonora, pero non escoitei. Non o xoguei. Polo que vexo unha especie de Undertale 2, que iso ven sendo un xogo moderno, pero con estética super retro, en plan moi pixel art, mecánicas tamén moi dos 90 ou 80. Entón non sei exactamente que tipo de banda sonora. Pode que lle pegue moito unha banda sonora así con moito chip. Imos ir ca banda sonora, neste caso, como os dicía, do Scarlet Forest e de Toby Fox, co cal sí que me confirma que é o mismo que Undertale, porque lembro que Toby Fox é o que compón Undertale e creo que tamén fixo casi todo o xogo. Nada, imos con este Scarlet Forest, que de primeiras, claro, digo Forest, pois vénseme as músicas de bosques igual de xogos máis tipo RPG, que son unha cousa así máis calmada, pero vai te saber. Así que imos a la con este Scarlet Forest. Vale, violines sintéticos, pero bueno, é un pouco Enya. Sobre esa base que teñamos antes, entre estes violines facendo... unha especie de canon, vanse alimentando as distintas melodías que entran. Entran uns ventos e a percusión. Creo que entre outro grupo de violines distintos. Isto de cada 8 compases vai entrando unha melodía, unha capa nova. Agora aquí cambia. Nunha parte B cambia a armonía, non repito de antes. Son todo cousas novas. De sempre. Melodía, responden. Hubo 3 respostas. Propongo unha cousa. Parece o final. Nada, e aí remátame o que teño do Scarlet Forest. Non sei se está aí medio cortado ou non. Imagino que no xogos é un sitio tal, engancharía outra vez co original. Entón, bueno, temos dúas partes claramente diferenciadas que se fomos vendo. Primeiro unha primeira parte na que van entrando os distintos instrumentos e melodías cada 8 compases. Un compás que pois, é cada proceso de 1, 2, 3, 4, 1, 2, cada un é un compás novo. Entón, iso, cada 8 compases van entrando distintos instrumentos, pero mantense, digamos, a mesma melodía, armonía, que non cambia nada. Realmente están entrando sobre a mesma capa, sobre a mesma melodía. Vemos que primeiro están a base melódica, digamos, que vai marcar onde se apoia a melodía, que é este... que parecen semellantes o primeiros 4 compases aos segundos 4, pero hai un pouquiño de diferencias. Entran os violines. Hoxe imos facer así un pouco en paralelo, pero creo que se escoita mellor se vou parando. Entón, agora
violins. Entran con este. Unha cousa semellante. Entón, nada, vai un pouco tamén sobre os acordes que vai dando ese conxunto de corda, que hai algún que fan como un pichicato, tum, pichicato, digamos, é cando en vez de co arco das co dedo, tum, tum, tum. E siguen, temos estos violins que van logo a irse repetindo tamén isto que acabamos de escoitar. Sigue a melodía. Entón, agora, vedes que volve a repetir e ainda tarda en entrar o que vai entrar agora, porque vai ser como unha especie de contracanto. Vedes, eso que emerxe aí. Vedes que digamos que é unha entrada un pouco máis suave, con notas máis longas. E sigue por aí facendo un pouco máis ese colchón no que van entrando os distintos instrumentos. Volve a ser tamén unha especie de violín. Todo isto xa vedes que son instrumentos moi sintéticos, moi de sintetizador. Na cuarta volta entra, como os dicía, a percusión e uns ventos. Entón, primeiro, unha cousa, percusión básica con unha caixa e uns crótalos pequeniños. Basicamente unha cousa así moi de marcha, moi de banda. E por enriba hai unhas flautas que fan pram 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 pram, sobre todo o que estaba xa construído. Como vedes, fai un contraste con esta terceira, que entraban as cordas facendo moi notas longas, moi que fagan de colchón. Estas non, estas que ven facer o efecto contrario, o contracanto, que sea moi saltarín, moi que non moleste. Estamos entrando aquí, pero non queremos meter moito máis ruido do que hai, porque aparte se acaba de entrar unha percusión, entón todo isto que vaya máis salpicado. En este caso tamén hai unha das liñas de violins que se van sumando tamén, como facendo unha especie de melodía paralela a outra das que hai, xa sobre todo de CM1. E esta quizás está máis complicada tamén de escoitar e entrar. E agora chega a parte B. Neste caso aquí xa empezan a xogar todos os instrumentos. Temos os baixos, esta especie de armonía que temos antes por baixo facendo pum, tum, tum, tum. Entón vemos aquí que hai como 2-3 grupos de instrumentos que van facendo unha melodía, van ser respondendo entre eles. Entón teríamos por aquí, bueno, cantar para rematar rápido, pues, primeiro, unha especie de oboe que fai entón, en ese momento cede o testigo, veña, entra de outros. E imos ver quen entra. Entón entran uns facendo pim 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 e logo entran outras campaniñas pim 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 pim, como dicindo, sí, eso está moi ben que diches, pero ademais pim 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 pim. Vedes que hai como unha conversa entre os instrumentos que xa nos foron presentando antes e algúns novos, como estas campaniñas que antes non estaban. E mentras hai o baixo bum pum pum pum. E aquí todo dan do vos o sitio para que faledes. E vos ide aí falando entre vos. Se queres incluso verlo como un pouco de metáfora, pois podes incluso os páxaros que van falando entre eles, porque vedes que son todos moi saltaríns, moi melodías moi salpimentadas, nada pesadas. Salpimentadas, bueno, en fin, digo, son as palabras a veces, xa me entendedes. Imos acabar de escoitar esta conversa a ver se ides identificando por onde van as seguintes preguntas e repreguntas. Oboe, campaniñas, oboe por un lado, clarinetes, este como a primeira. E agora só vai ser oboes por un lado e campaniñas. E
Lévanos un punto xa que conversen todos hai un pouco. Bueno, realmente están máis ben campaniñas, violíns, que neste caso responde un piano, pero como que se están poñendo de acordo. E piditxe acabar en pan. Entón, se volvésemos a comezar a peza, sería pan, o que vos decía. Entón, é como que hai como unha especie de conversa entre os instrumentos, e ao final xa é ese punto final, como que, vale, estamos de acordo, temos que volver a comezar a ir outra vez ao comezo da canción. Un pouco esa sensación. Está moi interesante, pero verdade que xo me parase tanto con esta, pero a verdade que creo que é bastante, o sea, está chula, e creo que é bastante gráfica, o sea, ainda que acústicamente falando. Quero dicir que creo que se pode identificar bastante ben este tipo de cousas que fan, e que logo, máis alá do tema puramente da estrutura e as melodías que se responden todo isto, a escolla dos timbres que nos pode dicir, pois bueno, estamos falando de cordas, estamos falando un pouco de metais, perdón, de ventos que xogan un papel, entón eu creo que pola escolla de instrumentos e que tampouco sexen super realistas, porque ao final tamén volven a ser como estos violíns que os tenes aquí. Podes decir, soime un violín, pero sei que é un teclado. Moi ben, non sei que toque aquí. Pero que creo que enganchan ben co que a min pídeme que sexa como unha especie de fantasía, o sea, un bosque así un pouco encantado. Non sei se exactamente tan encantado, pero ten elementos de maxia ou de alguna maneira, pero bueno, é un pouco que me suxire tamén pola escola de instrumentos, pero isto tamén é un pouco máis subxectivo, xa vos digo, tamén podes enganchar como que esas melodías salteadas e con ventos sexan paxaros, que igual non son paxaros, é outro tipo de cousas, pode ser unha personaxe que aparece por aí correndo como un esquío, non sei, pero en fin, gustoume moito porque sí que é un tema en que se pode sacar bastante xugo. Igual non é a miña peza favorita de todos os videoxogos do tempo, pero creo que sí que é moi chula, moi agradable, creo que para explicar así unha cousiña estivo bastante guai, así que Brais, graciñas tamén pola recomendación, e tamén sei que Mariña dixo Scarlett, pues tamén, Scarlett. Así que nada, graciñas, ti se queres que analicemos algunha das pezas dos teus videoxogos favoritos, ou os que non, algunha que te chame, nada máis fácil que comentar aquí no vídeo, e en vindeiros vídeos pois pode que nos metamos con esa. En fin, que graciñas tamén por pasaros por aquí por Recuncho Gamer. Xa sabedes, estamos en redes sociais, en Twitch e todas estas cousas, e vémonos noutro vídeo. Saúdos e agorrillo e coidadevos.